Este vindeiro luns comezan no cemiterio de Santa Eulalia de Vilacova, en Lousame, a carón da igrexa, os traballos de busca, identificación e sumación de Manuel García Hermo, un xastre ribeirense asasinado en agosto do ano 1936, tras o golpe de Estado que deu paso á ditadura franquista. Cúmprese así o desexo da súa filla Carme García Neira, que leva preto de 90 anos buscando os restos de seu pai. O proceso xa contou cunha busca anterior en 2022, levada a cabo no mesmo cemiterio, pero cuxos resultados non foron os agardados, polo que a familia solicitou facer unha nova busca. Carmen García Neira e su hija Elena y otros miembros de la familia decidieron promover una segunda búsqueda tras obtener nuevos datos proporcionados por la Archidiócesis de Santiago. Y el historiador local Xerardo Agrafoxo, los nuevos datos confirman que los restos de Manuel García Hermo están en el interior del antiguo cementerio parroquial de Vilacova. El 30 de agosto de 1936, Manuel García Hermo fue secuestrado en Santa Eugenia de Ribeira. Iba caminando hacia su casa, ubicada en la calle Venecia número 100, a la altura del cine del Filipino, para los que conozcan un poco Ribeira, cuando fue introducido a la fuerza en un coche. Su cadáver fue encontrado ese mismo día en una cuneta en el término de Comparada Vilacova. La muerte se produjo a consecuencia de heridas por disparos de arma de fuego. Os traballos de busca da fosa e a posterior exhumación dos restos que aparezan será levada a cabo por un equipo multidisciplinar, coordinado polo prestixioso antropólogo forense Fernando Serrulla e o arqueólogo Andrés Bonilla. Estamos interviniendo con un enfoque fundamentalmente de derechos humanos, ¿no? Derechos humanos significa pues intentar conocer la verdad, hacer justicia en la medida en la que sea posible, dar reparación y obligarnos a recordar estas cosas que pasaron para que no vuelvan a pasar nunca más, ¿no? Imos facendo sondaxe na zona que resta da parte sur do adro da iglesia, do cemiterio, é onde pensamos que é posible que se enterraran os restos. En concreto é na zona que está detrás de nós, diante dos nichos, son nichos coido dos anos 70, me parece, non? E partindo deste espacio, dende a escalinata que temos aquí, ata a antigua caseta de autopsias. Veñen sendo uns 14 metros e a metodoloxía que imos utilizar é facer, como o tempo está contado é un tempo reducido, temos que intentar atoupar as fosas e escavalas. Para iso imos facer unha gavia de 1 metro de ancho, ocupando todo o que é a zona de intervención, levantamos a capa vegetal e no momento en que atopemos a impronta dunha posible fosa ou de varias, xa centrarémonos nesa zona. Intervinimos ya en el año 2022 buscando su cuerpo y no fue posible. Encontramos unos restos pero no pertenecían a Manuel y la hija con 100 años pues sigue todavía empeñada en encontrar a su padre, ¿no? Ella no era muy pequeña cuando su padre lo secuestraron y tiene todavía en la cabeza muy viva toda la historia de su pérdida y de su ansia por recuperar los restos de su padre, ¿no? A familia conta co apoio institucional da Deputación da Coruña, entidade que financia o proxecto con fondos propios a través da área de Dereitos Civís, co apoio tamén da Federación Española de Municipios e Provincias. A búsqueda dos mortos que aínda quedan nas cunetas e fosas comúns de moitas partes de Galicia creemos que é un deber moral, a parte de un deber legal, non como ben decía Marcial. Non podemos camiñar nunha sociedade plenamente democrática se os nosos pés pisan os cadáveres das persoas que loitaron polos dereitos dos que hoxe desfrutamos. Non é unha cuestión de nostalgia, non é unha cuestión de vinganza, isto é simplemente un acto de reparación e de xustiza. Precisamos recuperar a memoria para que a historia que se coñece que se devolva a dignidade ás vítimas e ás súas familias. Porque aquí, a pesar do que moitos pensan, non houve unha batalla con mortos dos dous lados. Manuel García Hermo non era un soldado de ningún exército, non pertencía a ningunha das guerrillas, non pertencía a ninguén que se pusera en loita con armas contra
contra outros, non? A democracia, el era o único que defendía a legalidade vixente, a democracia fronte á tiranía e os dereitos fronte á opresión. Atopalo e devolverlle os seus restos á súa filla é o noso deber e o noso empeño, porque antes de nós houbo outras, e é importante poñerlles nomes, saber da súa historia, para recordar que desas outras persoas vimos e non queremos que queden no esquecemento. Na mesma investigación, cuxos traballos se prolongarán ao longo de toda esa semana, intentarase localizar a outras 4 vítimas que tamén poden estar enterradas nalgunha fosa común deste cemiterio. Os 3 asasinados no chamado crime de Marcelle, en febreiro de 1938. Y que esperamos tener suerte y la fortuna que nos acompañe para encontrar no solo a Manuel García Hermo, porque en este cementerio también tenemos constancia de que están enterradas varias personas que fueron también represaliadas, algunas de muy cerquita de aquí, de la aldea de Marcelle. El conocido como triple crimen de Marsella fueron Félix Perfecto y Antonio Vilas Romero, María José Becerra y también un minero de San Fins, Avelino Suárez. Calquera información que poida axudar o equipo a localizar os restos destas persoas ou das súas familias contribuirá a esclarecer a verdade, a acadar xustiza e proporcionar as reparacións necesarias para garantir que estas mortes innecesarias non sexan xamais esquecidas.